A auga da hidrosfera está en constante movimento, interactuando coas outras capas da Terra, a biosfera, a xeosfera e a atmosfera. A cantidade de auga no planeta é constante, nin se crea nin se destrúe, só cambia de lugar e de forma, e isto é grazas á radiación solar que lle achega enerxía e á forza da gravidade que fai que flúa desde as zonas altas ás baixas. A circulación da auga na Terra coñécese como ciclo da auga e consta de varias etapas. Comezamos co primeiro proceso, a evaporación. A radiación solar quenta a superficie da Terra e a auga dos océanos, ríos e lagos convértese en vapor. Tamén se evapora desde o solo e pola transpiración das plantas. O vapor de auga en forma de gas ascende e produce o seguinte paso, a condensación. Ao subir, a temperatura baixa e o vapor transfórmase en pequenas pinguiñas de auga líquida formando as nubes. Se as masas de aire arrefrían máis, as pinguiñas únense e fanse máis grandes. Cando estas pesan demasiado, caen. É o que chamamos a precipitación, que pode ser en estado sólido, tal que a neve ou a sarabia, ou ben líquida, como a auga da chuvia. Unha parte desa auga penetra no solo a través dos seus poros, e a infiltración. A percolación faina descender lentamente entre rochas e areas. Esta víase polo subsolo é clave para formar os acuíferos e os ríos subterráneos. A outra parte circula pola superficie, é a escorrentía. Que forma regatos, ríos e lagos, levando a auga cara ao mar e pechando así o ciclo. Pero iso non é todo. A auga é tamén un axente modelador da paisaxe. Forma vales profundos coa forza dos ríos e a dos glaciares. Na costa, as ondas, as mareas e as correntes moldean tamén os relevos. E en zonas con rochas solubles, a auga crea covas e galerías subterráneas. Por todo isto, a auga é moito máis que un recurso. É un elemento esencial na transformación continua do noso planeta.